Buenas tardes a todos. Bienvenidos otra vez más al lunes de Ateneo, primera conferencia después de Semana Santa, la primera conferencia de primavera, aunque el tiempo nos diga lo contrario. Y hoy vamos a hablar de redes sociales. Hoy en día, cada vez que hablamos de redes sociales, la asociamos con este fenómeno que se llama Internet. Las redes sociales es algo muy anterior a Internet. Las redes sociales, todos sabemos lo que eran, una serie de contactos con la sociedad, no sé, por razones familiares, profesionales, políticas, donde alguien recibe noticia, el receptor se convertía a su vez en emisor, la noticia se iba propagando, y esto es una red social. Incluso hay estudios sociológicos, económicos, que hablan de los 6 grados, que se decía que si una persona, si todo el mundo tuviésemos 6 amigos, contacto, pues podríamos llegar mediante esta red social a toda la humanidad. Es un problema, la estructura de red social, se tenía que hacer mediante teoría de grafos y matemáticos, no nos vamos a meter aquí ahora, pero bueno, y el crecimiento y la extensión de una red social es exponencial. ¿Qué pasa? Aparece Internet y el soporte cambia. Y todas las redes sociales se hacen por Internet de una capacidad y una potencia enorme. Pensemos que si una persona en su red social, cual sea, Twitter, Facebook, Instagram, tiene, por ejemplo, 100 amigos, que es una cantidad muy modesta, en un primer enlace, en un primer nivel, ya son 100 al cuadrado, que son 10.000. Perdón, 10.000. En un tercer nivel ya serían 100 igual a tú, que sería 1.000.000. En 3 niveles, que es un instante, en Internet, en tiempo real, es muy poco tiempo, alcanzamos 1.000.000. En 6 niveles alcanzamos el billón, somos 7.000 millones de personas. Y esto es lo que ha provocado esta aparición, este fenómeno, que son las redes sociales, que fundamentalmente son 3, de las que hablaba David Carlos, que son Twitter, Facebook e Instagram. Yo creo que esto está evolucionando en muchas cosas. Las noticias, lo comentábamos con Carlos, llegan antes a las redes sociales que a los medios de comunicación, que a las webs de los periódicos, a las televisiones y, por supuesto, mucho antes que al papel impreso. Los medios de comunicación ahí tienen que adaptarse a estos tiempos. Yo puedo comentar, yo soy muy aficionado al jazz y en el Facebook, la mayoría de mis amigos estudian, yo me enteré mucho antes de la muerte de ayer de Gato Babel, de que apareciera en todos los medios de comunicación, en los periódicos, por supuesto en televisión, en las webs de los periódicos. Incluso este triste, terrible atentado que se produjo en Bruselas hace unos días, las imágenes del aeropuerto llegaron antes a las redes sociales, a las webs de los periódicos y, por supuesto, a las televisiones. Y la noticia ya se da desde ese momento, cualquier persona con un teléfono, una tableta, hace una fotografía, la comparte en Twitter o en Facebook, y eso se hace rapidísimamente, se puede convertir en lo que se llama un fenómeno viral. El fenómeno viral es un vídeo que se reproduce millones y millones de veces en Internet. Aunque haya 100 personas, repito, que la retuiteen o compartan en 3 niveles sucesivos, nos ponemos en 1 millón de usuarios que están viendo eso que está compartido. Para hablarnos de este fenómeno, tenemos aquí a Carlos Dugal, antiguo ya viejo colaborador. Pero de viejo no lo puedo decir, tiene 32 años, me parece que se acaba de decir viejo. Bueno, ya estuvo aquí otra vez hablando sobre esto mismo. Ayudó y colaboró y diseñó la página web del Ateneo, o sea que ya lleva colaborando con nosotros muchos años. Digo, es muy joven, tiene 32 años, nacido en Pales de Rey, se licenció en jornalismo en la Universidad de Santiago, es doctor en la Universidad de Santiago, en este momento es profesor de técnicas, tecnologías, medios de comunicación. Y en la actualidad también es vicedecano. Es un experto en la relación de la información con las nuevas tecnologías, tiene trabajo sobre información y bases de datos, arquitectura de la información. Pasa que ha puesto un título a la conferencia que me parece muy provocativo. Me recuerda aquella canción de los 70 y Endure de sexo y drogas y rock and roll. Por eso lo llamó Facebook, Twitter, Instagram, las outras drogas
na web de internet. Depois, como vivir enredado. Bueno, pero con este título tan provocativo, tan interesante, le cedo la palabra aquí a Carlos. Gracias. Boas tardes a todos. Antes de nada, quero agradecer ao Ateneo que conte comigo para falar sobre estes temas. Vou facer unha puntualización porque miña nena sempre me digo que se acorda moi ben do día en que nací, que foi moi grande, e foi un parto natural. E ainda non cumprí 32, quedan unha semana. Ela acorda sempre. Gracias ao Ateneo por contar comigo para poder falar sobre estes temas, que é algo que me gusta. Me encanta falar. E, ademais, gusta moito de falar aquí porque teño xente que, para mí, é importante. Hoxe teño gusto de estar con un profesor meu de literatura galega no segundo de carreira. Teño dúas alumnas entre o público que, cando vi entrar na parte, estes engañados. Porque son moi pesado, pero viñeron igualmente a escutar falar de aquí. Gracias por aí. E tamén, entre o público, pois están unha persoa que tivo a ben acollerme no grupo de investigación que dirixe fai 10 anos xa, e o decano que contou comigo pois, para esta andadura na nosa facultade. Entón, é un sitio que realmente me gusta ir a pasar un anaco e a falar sobre estes temas. O primeiro que faría agora sería unha foto, non? Faría... É máis, vou facer unha foto porque... Xa está a foto. Si, faría unha selfie, pero o selfie xa é máis... Despois entraremos, non sei. Entraremos tamén no apartado selfie. Por que lle puxen esta... Bueno, eu son moito andar no momento. Entón, vou vir estudiando aquí. Por que lle puxen este nome a esta charla? Porque realmente o que nos está facendo ahora mesmo con as redes sociais é algo que sempre pasa con aqueles elementos disruptivos e que rompen un pouco, digamos, que a nosa forma de vivir. Que chega sempre un primeiro momento de despacho no que acaba sendo casi como unha droga, acabamos enganchando, despois desenganchámonos, necesitamos como unha especie de limpa, e apartámonos deles porque xa non está ben, e despois volvemos a elas, pero xa sendo conscientes do uso que estamos dando. E estamos ahora mismo nese momento de empacho. Estamos empachados. E por iso é importante saber como vivir nos regalos, é dicir, como vivir neste mundo que xera tan rápido, e que estamos en tantos lugares onde somos obxectivos de impactos informativos que se producen con unha frecuencia tan alta. É importante saber como desenvolvernos nese ámbito. Vou me dar por unha noticia que vimos outro día, que sempre me fai moita gracia, cando como isto de que viene el lobo. Sí. Cuidado los niños que las redes sociales son malas. Sí. Este tipo de noticias sempre me fixeron moita gracia. Yo outro día, sin ir máis alá, apareceu esta noticia que di: conductores usan las redes sociales para eludir los controles de alcohol y drogas. O contexto no que sale esta noticia xa é un contexto un pouco complicado, é dicir, cando sacas este tipo de noticias, no contexto no que o sacas xa estás indicando como vai ser a interpretación dese titular desa noticia e de todo o que leva consigo esa noticia. O contexto cal era? Un rapaz da Faúito, a zona Bajos, aí no Salto, antes de chegar a Muros, levouse por diante, iba borracho, fumara porros, e levouse por diante a un coche no puño para ella, matou a muller e mandou ao hospital. Entón, que pasa? Nese contexto de que pena, ademais, que, digamos, claro, cabrón, que va borracho conduciendo e xa saltaron los jóvenes usan las redes sociales para eludir a la lei. Xa estás dirixindo, digamos que un pouco a interpretación de son boas ou non as redes sociais. Bueno, pois eu miro, se eu teño na retina esa noticia de un xoven borracho foi por esa carretera porque noutra nunha rede social enterouse de que por onde iba a ir a Santa Comba, pero foi por ali porque había un control,
a miña percepción do que son as redes sociais que son malas. Porque apartan a la juventud de la ley. No. Un coitelo en sí non é malo, senón que o uso que se lle dea pode ser malo ou bo. É tan sincero como iso. Isto é unha obviedade tan grande como decir que un teléfono sirve para que varias persoas se comuniquen. Claro que os conductores usan as redes sociais. Por qué? Porque son personas, e as personas usan as redes sociais hoxe en día para todo. Para todo. É mellor o que lle pon un dispositivo no coche que o avisa dos radares fixos e daqueles que son móviles. É mellor esa persoa que tenha 50 anos que a esta rapaz que con 18 levou por diante a outros porque foi por aquela cartera porque nunha rede social se enterou de que había un control na outra. É mellor o que pon. Que pasa? Que é moi fácil este tipo de noticias. Entón, isto moitas veces tamén dirixe un pouco a interpretación que se fai sobre os acontecementos e sobre os elementos que participan deles, que neste caso son as redes sociais. Traio aquí isto simplemente porque me chamou a atención como unha vez máis se cae no de las redes sociales son malas. Gostaria de estar detrás de quen escribiu ese titular e aplaudirlle 3 veces. É dicir, bravo, mal. Pero, que é eso da rede social? Non vou entrar en definicións sociolóxicas, non vou entrar en nada disso porque non é o caso. E já comentaba antes con Antón que me estou metendo de cheo nun lugar do que non sei se daí salido, por menos cuerdo, igual algo un pouco máis trastornado, que é sempre me gustaron moito as matemáticas, sempre me gustou decirlo, cando fixen o bacharelato eu son da primeira xeración da ESO completa. A ver, así. Son da primeira xeración da ESO completa. Fixen primeiro, segundo, terceiro, cuarto da ESO. E cando fixen o bacharelato, a mí gustaban moito as matemáticas e esas cosas. Pero gustaba moito o latín, o grego, todo eso. Entón estaba aí como nunha especie de disyuntiva difícil de afrontar. Era o meu instituto así pequeno, tal, dixen, vamos a ver se existimos que facer os dous ao mesmo tempo. E non sei por que deixamos facer os dous. O cal fixen por un lado tecnolóxico, por outro lado de naturas. Porque me gustaban matemáticas, básicamente. Eso da teoría de grafos, non? É aquilo que naquela cidade pola que paseaba Kant, estudiando como darle a tabarra aos futuros estudiantes de filosofía, por Königsberg, que de repente desarrollouse, bueno, ali había un problema, o sea, desarrollaron un problema basándose na cidade, que era que eran 4 territorios unidos por 7 pontes. E alguén dixeron, será posible cruzar un terreno dunha parte a outra pasando só unha vez por cada ponte sin volver a pasar por ela e chegar ao punto de partida? Eso foi, creo que no 35, no 1735, cando alguén pensou nese problema, e chegou un descoñecido, Euler, que tardou só un ano en darle unha solución matemática. Basicamente explicou cunha fórmula que era imposible. Simplemente por o feito de que requería volver ao punto de partida e, por lo tanto, había que pasar 2 veces por o mesmo lugar. Se non houver que volver ao punto de partida, sería posible, pero como había esa condición de ter que volver ao punto de partida, non era posible. Neste momento atopome estudiando un pouco eses temas para ver como funcionan as redes sociais e para darle forma ás relacións nas redes sociais e o que supón a intensidade da relación entre determinados nodos dentro das redes sociais, é dicir, dentro a relación que hai entre determinadas persoas dentro das redes sociais. Porque as redes sociais hoxe en día son simplemente iso, non os que se comunican. É unha concepción neuronal, de sistema neuronal da sociedade. Moitos nodos que se comunican entre eles dunha maneira bidireccional. Cando os paradigmas clásicos aqueles da comunicación nos falaban de nodos que iban de un a moitos, é dicir, un nodo emitia unha mensaxe e moitos recibían. Eses moitos non tiñan a capacidade nin a posibilidade de producir contido ou información ou incluso simplemente responder
a esa mensaxe. Pasamos desa situación á situación actual. Ese sistema neuronal que cada un de nós somos un nodo que emitimos e recibimos en igualdades de condicións teóricas que o resto de nodos. Pero esa rede social que é unha rede, como calquera outra. Twitter, Facebook, que son? Se queres chamarle a Facebook, chamarle a Aira Nunes. E o Twitter, que chamamos o novena porta. Dá igual. Unha rede que é unha estrutura. É unha estrutura que además ten un patrón característico. No que hai equipos conectados, isto é unha herdanza un pouco máis de termos informáticos, vale? De termos de redes informáticas, na que esses equipos comparten información. Neste caso, hai equipos conectados, que son cada un dos dispositivos que nós temos, pero que supón que ese equipo está manexado ou por alguén que é o encargado de emitir esa mensaxe. Que non sempre é así, porque existen robots que emiten mensaxes con determinados intereses. E falaremos de tal. E ademais é social. Por qué? Porque requiere unha participación de sociedade. As redes sociais hoxe en día son sociais precisamente por iso, porque teñen un carácter social, de sociedade, no que os membros dunha sociedade se implican en esa distribución de información usando equipos conectados en redes que teñen unha estrutura e un patrón característico. Ademais, hai un vínculo, porque en calquera sociedade basase nos vínculos entre os individuos que a componen. Chamadelle sociedade, chamadelle colectivos. Os colectivos ou as sociedades estruturanse por determinados, ou según determinadas condicións xeográficas, culturais, de interese, ideolóxicas, dan igual. Son colectivos que comparten vínculos. Iso que xenera un sentimento de pertenza. Este sentimento de pertenza é o que traballan hoxe en día, sobre todo, en termos de marketing, en termos de publicidade, en termos de creación de comunidade. A necesidade que temos de sentirnos parte de algo. A necesidade que temos de ser en contraposición co individuo. Necesitamos ser en colectivo, necesitamos ser en comunidade. E por último, é social porque requiere interacción. Requiere interacción de algún tipo. Acción ou reacción, pero sempre interacción. Eses elementos, esas redes, sempre interaccionan. Entón estamos movendo con este contexto das redes sociais. Que ao final non é... Isto non sei se me contei que a vosa clase, a boda de Estevo. Falei da de Estevo. A de Estevo era un... Eu son dunha aldea pequenina que chama San Cirao, que estaba do Castelo do Pan. E ali, claro, cando era cativo, non había tele, nin había nada, era unha aldea pequenina. E se querías ir verado, tiñas que ir a de Estevo. A de Estevo era o clásico de ultramarinos con tele, no que podías tomar algo ou comprar sopa. Fideo, que non nada desto ya te como, non sei que me xusa. Fideo puro. Era a de Estevo. E o concepto da de Estevo era o concepto de rede social. Por qué? Porque era onde iban a compartir todos a información. Era unha especie de ágora moderna. A ágora de San Cirao era a de Estevo. Se querías ir ao lugar onde chegaba o comerciante que traía noticias de non sei onde ibas a de Estevo. Aí que mandaba, Estevo. Porque era o que sabía todo. E se estaba a carretera cortada non sei onde, que non sabía? Estevo, porque o comerciante chegaba facía un cuarto de hora, con 2 horas de retraso, decía, tú non queres dar a volta non sei onde. Entón Estevo decíache, a onde vas? Ao medio, a Lugo. Teto para vai por outro lado, porque está cortada. Entón xa, Estevo estaba generando unha empatía, un vínculo, neste caso, con todos os elementos da aldea. Unha rede social que é? A de Estevo. Neste caso non había que facer login. O login era simplemente cruzar a porta. E o que estaba dentro xa interaccionado. E que era, realmente? É unha rede, ten unha estrutura e un patrón característico, sí. A de Estevo, físicamente, tiña unha estrutura e un patrón característico. Hai equipos conectados que comparten información. Se a Estevo lle chamamos equipo, e a cada unha das persoas é un equipo que está conectado a esa rede, unha vez entra, e compartir información. É unha sociedade? Sí, é un colectivo. Ao final acaba formando parte dese colectivo dos que van a de Estevo. Porque as envidias son malas, entonces había envidias entre os que van a de Estevo e os que non. Os que non iban sempre tiñan menos información, acababan jodidos. Porque non sabían que estaba a carretera cortada, porque non iban a comprar a sopa e para ir a comprarla tiñan que ir a San Breixo. Tienes que cruzar os outros, 4 kilómetros, de lá hasta as rodillas, e volvías. Mentre a distribución vino, pero
toda a vida posando. Eso é onde iba, encima do tiro, unha punta na parede ou na viga arriba, na madeira, colgado ali. Era importante romper ben as follas, porque senón, eu sempre decía que rompeu as follas, que estaban mal. Pero o adestero tamén estaba na tua casa, é dicir, traballábase ese generar o sentimento de pertenencia. E interacción, por suposto. De feito, ibas ali para interaccionar, de unha maneira ou de outra, comprando, falando, tomando algo na televisión, facendo algo. Que seguramente se me acorda, porque é un disperso, que é fácil de moi seguro. Se me acorda, volveremos a este concepto de adestero en canto ao consumo de contidos. En toda a presentación debe haber unha frase en inglés, se queres respetar, que te valor. Se non hai unha frase en inglés, se o faz todo en galego é como un plan, mira, pobrinho. Non. Hai que a frase en inglés, marcando un pouco diferente. Isto dixo alguén alguna vez. É imposible asignarlle esta declaración a alguén, porque é iso que vai aparecer en libros, nunha cita, paso unha outra. É realmente algo tan obvio, tan lógico, que tampouco necesita nada. Porque calquera podría chegar a esta deducción partindo dun coñecemento básico das redes sociais. E do concepto internet e do concepto web 2.0, 3.0 no que estamos vivindo. Que di aquí basicamente? Se ao final, claro, isto. Alguén de morrer de facer gasto. Se non estás pagando por algo, non eres un cliente. Se non queres o produto que está sendo vendido. Amigas, amigos, sodes un produto. Somos un produto. Por qué? Internet son datos. Cada paso que damos en internet son datos que van a ser acumulados e reinterpretados. Cando eu estou simplemente por subirme ao coche, este demonio, cada vez que me subo ao coche e se me conecta por Bluetooth ao sistema de audio do coche, sale unha mensaxe na pantalla na que me di: se salgo da facultade de traballar, dime 7 minutos hasta casa, pouco tráfico. E dice, coño, como rápido vou para casa? E se non vou para casa, que? Pero que pasa? Que aprende. Porque ahora xa non me digo que 7 minutos hasta casa, ahora dime 13 minutos hasta el gimnasio. E coño, porque sabe todo o gimnasio. Porque aprende. Porque eu teño o GPS activado. Vou me movendo dun lugar a outro. Teño costumbres. Teño patróns de comportamento. Todos eses datos son almacenados. Cada vez que compramos un cachafeiro destes novos, sí, acepto. Rápido, que quero facer unha foto. Veña, aí. Sí, aceptar a todo. Sí a todo. Voy a degollar. Sí. Degollar, por favor. Pero rápido. Estamos aceptando, estamos vendendo a nosa modelo. Non modelo, senón estamos vendendo todos os nosos pasos. Como isto, moitas outras cousas. Se nós facemos navegación, a hora que pasa, a hora as famosas cookies, as galletitas, cada vez que navegamos temos que aceptar cookies. As cookies que son? Básicamente é o teu rastro por internet. É dicir, as cookies permiten a cada web na que aceptas rastrearte. Digámoslo así flojito, por non profundizar máis. Permiten saber ao navegador e a esas webs usar os teus datos para saber canto tempo navegas, canto tempo estás en cada página, se consumes un vídeo ou non, se estás consumindo un vídeo, en que minuto paras de verlo, en que segundo. Todos esos datos son interpretados. Por qué? Porque non somos o cliente, somos o produto. Por que son gratis as redes sociais? Fallamos. Se Mercedes quería vender un coche, Mercedes facía o seguinte: iba a ir a... teatralizando un pouco, iba a ir a Madrid, al país, estaba aí na porta, e dicirle, mira, ponga usted un anuncio el domingo en la contra de su periódico, fáscalo. Canto é iso? Iba con un saco de carto, e aí está. E salía o domingo ali, e iso ali chegaba a todo o mundo. Era un gran anuncio. Que pasa? Hoxe en día, que se fai? Hoxe en día, Mercedes vai, tamén vai aí, porque sigue seguindo, non sei que, pero onde está claro? Hoxe en día, Mercedes vai a Facebook e dille ao señor Mark Zuckerberg: mire usted, como eu sei, como eu cliente, os meus clientes, que os datos que teño son facendo un perfil básico,
varóns entre tantos anos, con estudios superiores que viven en cidades de X mil habitantes ou máis, que ademais teñen estes datos, prototipo. Facebook que lle di, non se preocupe, se gira, dalle dos botós e devolve un paquete de clientes potenciais que están na súa rede social. Que fai Mercedes? Paga por un anuncio que vai a chegar a eses clientes que cree. É dicir, segmenta. En vez de ser un tiro ao aire, é un tiro entre cella e cella dos potenciais clientes. O cal, a efectividade da mensaxe é moito máis alta. Porque vai recibir aqueles que potencialmente están máis interesados no recibir. Entón, en internet que son? Son datos. Por que son gratis as redes sociais? Por que gratis Twitter? Por que se interesa? Porque hai moitas veces ese medo a eu non meto os meus datos bancarios ou non lle dou simplemente a Google, por exemplo, que é unha compañía reputada, fiable, e dixe moitas veces, eu non lle poño os datos da miña tarxeta a Google por se me roubo. Google importa moi poucos miles de euros que teñen un líquido na súa conta, porque vale moitos máis os datos que lle poden aportar aceptando a súa condición. Vai ganar moito máis os datos que eu lle aporte en 2 meses que a todo o que eu podo ter na miña conta durante 10 anos. Non están interesados nos nosos cartos. Están interesados en nós. E como chegan a nós? A través dos nosos datos. Se eu estou navegando nunha web, de repente, abro Facebook e estou buscando bicicletas. Bicicletas de montaña, non sei onde. Entro en Facebook e aparecen de repente bombardeame con anuncios de bicicletas. Con bicicletas de Santiago, bicicletas non sei de bien, pasa. Acepto cookies. Facebook vende os espacios con de publicidade. Os datos da miña navegación son reinterpretados por agencias de publicidade que ocupan eses espacios que vende Facebook e que chegan interpretando aquelas búsquedas que eu fago ao miña navegación. Hoxe non somos clientes, somos un produto vendido. Aí é onde está a clave do funcionamento da internet. E da internet como nos conhecemos. Agora baixamos á realidade. Controla, que me oio. Ahora que xa baixamos á realidade, nos damos conta de que somos un produto, realmente, porque eso é moi... Voy a navegar. E das de aquí posta a navegar, como se fuese controlado. E realmente non descontrola de nada. Descontrola do que buscas, pero todo o que contido que aparece asociado ben dado pola tua navegación previa, polos contidos que compartes en Facebook, polos contidos que compartes en Twitter, polos contidos que comparten os teus amigos. Porque eu, ademais, se son Mercedes, volvendo ao caso de antes, pode dicir, mira, o perfil do meu comprador tipo é este, pero que ademais quero que yo mande, o sea, que eses anuncios aparezan no muro de persoas das que o 15% dos amigos cumplan as mesmas condicións. Afino máis, segmento máis. Podo chegar aí incluso. Por qué? Porque estou vendendo meus datos. E tamén porque aceptamos os cookies, porque ao final é un coñazo navegar aí con aquilo de aceptas as cookies. Se non las aceptas, volvo a aparecer o día siguiente, que o día siguiente, que o día siguiente. Dice que sí, hombre, que sí, que acepto, que me da igual que me leves aquí. Como non se poña a miña conta bancaria, vale, pero o que quero non son os teus cartos, son os teus datos. Por eso estamos na sociedade de información, porque a información é así. Llegamos a este mundo en pelotas, desnudos, a la intemperie de las redes sociales y de la internet. Este concepto é moi marketingiano. Tamén nunha charla de comunicación, igualmente que luce unha frase en inglés, un concepto de marketing tamén luce. Omnichannel, é dicir, o canal total. Que é o canal total? O canal total é ali onde vivimos. Ahora vivimos no medio dun constante fluxo. Todo é fluxo ao noso alrededor. Exemplo. Eu agora cando vou comprar unhas zapatillas. Estas zapatillas. Cando vou comprar estas zapatillas, falo o seguinte. Normalmente compras ou sinto influído porque vexo en Instagram los bloggers de moda ponen que son as zapatillas que van a comprar. Ademais vexo que son as novas de Nike que saca ese ano,
leo un par de blogs sobre elas, e de repente digo, vou mirar o precio, e consulto o precio. Automáticamente toda a publicidade de Google, de Facebook e todo xa vai sobre Nike e as zapatillas, e aparecen zapatillas por todos lados. E digo, isto, vale, vin que costaba, ao final me lo cargo, vin que costaba 140 euros. E de repente vou aquí ao Corte Inglés e las veo. E pon 155. A tentación cale. Vou ao Corte Inglés e digo, déjame probar o 45, porque eu uso ese número. Probas o 45 e digo, non, non me gustan demasiado, gracias. Te vas a tu casa, ou que casa, ni que nada. Vas a Amazon e las encargas. Exemplo, compramos por aquí. Conversas. Para que falar do WhatsApp e de todo eso. Eu fai anos, gustaba moito pescar. Eu fai anos. Feito unha das os zapatillazos máis grandes que levei de miña nai. Miña nai da zapatilla da onda, castaña. Os zapatillazos máis grandes que levei de miña nai foi porque en canto se me despistaba un pouco, ali se cibraba, eu salía fora, cando iban a dormir todos, a descansar, o concepto de descansar. Descansar despois de dormir, dormir a sexta. Eu non gosto de dormir a sexta. Entón eu salía, fora unha porta de cuidado, a palleira, que lle caña ao meu abuelo, metía maus ali na terra, que lle uns pantaniñocas, e iba andando polo medio dos dedos outros 3 km hasta o río Pama. E eu lle venía a pasar, entón cando intentaba a miña nai, viña, que pasa? Tiña que vir. Entón, claro, o zapatillazo, digamos que incrementaba a potencia conforme os 3 km que tiña que andar con o dedo alado. E chegaba a encargar de potencia. Hoxe en día, vou a pescar. E digo, mira aí, foches a pescar? Si, estou pescando. Vale. E daría 20 minutos. Ten cuidado con as cobras. Bien. Gracias. Chao, chao. Gracias, chao. Daría 20 minutos. Que? Que o algo? E dixi, bueno, eu vou gustar porque senón estou co móvil, además vais o teléfono ao arriba, entón vimos un problema, e decide non contestar. Daría un pouco bolo grave, non o miro, porque senón non pesco. Pero claro, que pasa? Que volví a ser miña nai. E se non me contestas, que pasa? Chamada. Oye, que non me contestes. Estou pescando. Xa, pero non me contestes porque te pasa algo. Eu non teño que contestar ao momento. Canal total. Somos flujo continuo. E se no momento o noso flujo se corta por algo, saltan as alarmas. É miña nai, non é o contrario, non é que non son eu, que xa vivo metido aí nese mundo del demonio e la tosigo a ella, non es mi madre la que me tosiga a mí. Os contidos tamén fluen nese canal total. Aquí volvo a Destero. Como me gustaba Destero, que pena dando un resto. Despois fun a Veturiano. A Veturiano estaba en San Xusto, a 4 km, pero era unha joda, te tiraste dali. Non era Destero. Eu en tempos, para consumir contidos, tiña que estar sentado diante dun televisor, tiña que ir a Destero. E os contidos eran os que salían por aí. Hoxe en día, onde consumo os contidos? En calquer lado, en calquer momento, en calquer dispositivo. O canal total no consumo de contidos tamén. Hoxe en día, e isto tamén me lo dixo en clase, que tamén teño algún alumno de cuarto ciclo. Hoxe en día, os produtos tenden a ser servicios. Eu non quero acumular máis cousas, eu non quero acumular máis discos duros de música, máis discos duros de películas. Eu non quero acumular todo iso. Eu quero un servicio, quero poder verlos donde queira, cando queira. Por que triunfan os novos modelos de negocio basados en servicios? En música, non sei se vos soa Spotify, en contidos de ficción, Netflix, que chegou fai relativamente pouco a España. Por que triunfan? Porque foron capaces de convertir un produto nun servicio. E, finalmente, en toda a industria de contidos, aqueles produtores que non sean capaces de mudar o modelo e conseguir que os seus produtos pasen a ser considerados servicios e se venden como servicios, acabaron morrendo. Porque hoxe os usuarios non son os que eran fai 20 anos.
E os usuarios non queren poseer, senón que queren poder acceder a él en calquer lugar e en calquer condición. Isto todo evidentemente ben asociado a chegada da tecnoloxía, baratamento da tecnoloxía, chegada dos dispositivos inteligentes e chegada tamén a capacidade de conexión a internet en calquer lugar. Oxe as redes de internet, o sea, as redes de conexión son rápidas, xa non se chegaba a 4G, sobre o 3G, hai compañías que ofrecen unha cantidad de gigas de navegación ao mes suficientes como para ver películas en HD a través de banda telefónica. 20 gigas ao mes non vas acabar. É o que están ofrecendo algunhas compañías xa por 30 euros ao mes. Iso é terrible. Iso xa queda moi longe aqueles modems de 56K que facían aquel soniquete clásico de e que cada 30 segundos tiñes que volver a conectar. De feito, vim outro día, isto é africano, un pouco de friki, vim outro día unha web que che permite experimentar unha navegación con aquelas velocidades. Se ti entras aquela web e todo o que pasa despois vai a velocidade que iba cando as conexións eran de 56K. Lo que sufrimos. Lo que sufrimos en silencio, naquela época. Hoxe estamos acostumbrados a que todo vaya así. E precisamente porque todo vai así, necesitamos que todo pase a esa velocidade. E todo o mundo está producindo contidos a esa velocidade. E agora consumímonos en calquer lugar gracias a qué? O canal total. O canal total afecta a todas aquelas relacións que teñamos basándonos na tecnoloxía. Iso é o canal total. No momento en que as relacións entre eu como consumidor de contido e o produtor de contido se basan na tecnoloxía, entramos no canal total. E no canal total podemos facer todo. Consumir contidos, comprar, comunicarnos, compartir a nosa vida nas redes sociais. Aí está. Pero hai un peligro. É o seguinte. E o peligro é este. Cando non nas redes sociais interactuamos, que é o que estamos facendo? Posicionando o noso eu con respecto a unha comunidade. E moitas veces de maneira inconsciente, outras veces de maneira consciente, o que facemos é pintar o noso eu coas cores de guerra da comunidade, porque sabemos que así seremos máis aceptados e porque a comunidade, digamos que se verá máis fixada en nós e, por lo tanto, tenemos unha maior aceptación. En que se traduce isto? En que acabamos producindo e compartindo a nosa vida en masa nas condicións en que marcan as comunidades das que formamos parte. Se eu sei que no meu Facebook a xente non lle gusta un determinado tipo de música, pero a mí se me gusta, non o comparto. Por qué? Porque vou me sentir necesitado na comunidade da que formo parte. Entón tentarei buscar outra comunidade, chamarlle grupo de Facebook, chamarlle outra cousa, que si lle guste para sentirme aceptado aí. E cal é o problema do ego? O problema do ego é o seguinte. Quen construe a miña comunidade de Facebook, de Twitter? E poño Instagram, non sei, pois que non o coñezades, é unha rede social basada en imaxes e en compartir imaxes, con filtros. Nada máis. E podelo comentar. Cal é o peligro? Que construe esas comunidades? O meu muro de Facebook que non construe? Culpable. O meu Twitter que non construe? Culpable. É dicir, ao final, que estou facendo nas miñas redes sociais? Estou reconstruindo a miña vida. Por lo tanto, as miñas redes sociais nunca van dicir algo diferente ao que eu penso. A non ser que teña unha capacidade crítica como para entender que a miña percepción sobre algún tema debe partir do análise de varias fontes como para que me valga o suficiente como para construir unha imaxe crítica ou por menos ou facer unha interpretación crítica dun feito, dun acontecemento ou simplemente dunha idea. Pero na maioría dos casos, que pasa? Que construímos? Ao final é volver atrás. Os que leen El País leno por algo, os que leen O Mundo leno por algo. E os que leen el ABC leno por algo. Ou non. Os que leen o Marca leno por algo. E os que leen o Sport leno por algo. Unha persona que lee o Sport
Por norma que é? Do base. Pois cos redes sociais paso o mesmo. Eu construo as redes sociais según os meus intereses, según o que eu quero. Por lo tanto, caímos nese peligro de que ao final nos atopemos nun lugar onde ninguén di nada diferente ao que eu penso, no que todos nos damos palmaditas na espalda e perdemos esa capacidade crítica de enfrentar a realidade. Se a mí, poño este ejemplo porque me fixo gracia o debuxo da vida, se a mí os meus asesores se encargan de poñerme filtros para que vexa a realidade de determinada maneira, eu podo chegar perfectamente a decir que vexo brotes verdes. Por qué? Porque os meus asesores encargáronse de poñerme os suficientes filtros de datos por diante interpretados dunha maneira interesada como para que eu vexa eso. Eu podo verlo perfectamente. Que pasa? Que os que estamos vendo desde fora non temos eses filtros. Entón decimos, oiga usted, que las gafas, quíteselas que non. Que isto está hierro, que non hai... Una patata e hai polvo, non hai brotes verdes. Esa é a cuestión. O ego. Creo que vou chegar agora. Bien. Sempre me costa decidir, sempre vou máis adiante das... En clase, moitas veces, acaba a clase sin un cacho das que me din, oye, que nos temos que ir. Nesta situación na que somos nós, en las que construímos o noso ego, e o ego entendido como un eu, vale? Non como ese é o concepto que temos de ego. Non. O meu eu. Como construo o meu eu nesas redes sociais? Isto é un contexto no que formo parte de comunidades, no que necesito sentirme parte delas, e no que podo caer nese construílas de determinada maneira en función dos intereses. Chegamos aquí. Moitas veces digo, nas redes sociais e na construcción dese ego, digo o que se supón que debo decir, pero deixando entrever que non é o que quero decir. Eso é complicado. E moitas veces chegamos á situación seguinte, na que temos a xente en Facebook, por exemplo, ou na alguna rede social que está dicindo determinadas cousas que despois vemos como actúa e non actúa con son do que dixo na rede social e dixo, coño, da chegar a preguntar, mira, ¿cuántas personas eres? E cando aparece cada unha? Así sei como falarche. Más ou menos como aquí, é dicir, eres infantil? No. No. Escolle a opción no, pero pinto unha casita, aí. Ou a opción, eres racista? No. No, pero sí. Eres tonto. Esta cara. Porque me podría mostrar perfectamente. ¿Por qué? ¿Por qué la cara no rodea? Chegamos a ese punto, no que formamos parte de comunidades e temos tanta necesidade de sentirnos reflexados nas pautas e nas estructuras e características, como víamos ao principio, nesas características das redes, que eran estructuras que tiñan unhas características determinadas. Necesitamos sentirnos tanto parte desas estructuras e necesitamos vernos reflexados tanto nesas estructuras que acabamos facendo e dicindo que somos algo que realmente non somos. Isto efectivamente é algo terrible. Leva pasando varios anos. E cada vez son menos as estructuras, porque a natureza aprende. É dicir, nos consideramos moi listos, pero a natureza aprende antes que nós. Desde os primeiros anos que pasou, fai 3, que, porque claro, as redes sociais estamos falando que o boom das redes sociais non foi fai 15 anos. Se teño menos de 10 anos.
E o mundo das redes sociais ten 4 anos. Desde os primeiros anos pasou iso. A natureza aprende. O segundo ano, menos tortugas chegaron á playa. O terceiro ano, menos tortugas. O cuarto ano, moitísimas menos. Porque van ao outro lado. Que pasa? Que ese ir ao outro lado supón uns cambios migratorios moi importantes e provoca a morte de moitas delas. E todo por qué? Porque necesitamos ser os primeiros. Se non son o primeiro en compartir algo nunha rede social, de que me vale? Non podo chegar ao último, teño que ser o primeiro. E se teño que matar unha tortuga, que mato a tortuga, hai máis. Que pasou fai pouco cunha cría de tiburón? Saliu nas noticias para como 2 semanas. Unha cría de tiburón nunha playa. Además foi aquí en España. Cría de tiburón nunha playa. O estudiado de turno decide, que lle pode pasar a un tiburón se o collo o saco da orilla, en vez de volver a axudar a volver á auga, que pode pasar se o collo o abrazo e o llevou dos paseos pola playa? Nada, non? Pois levou. E colleu a cría, sacou unha, paseou unha, fixose 400 fotos con ela. Esta non me gusta, esta pon morritos, en esta ya así poso, e outra. A xente reunióse ao redor dele, todos querían unha foto con el tiburón, e cando alguén dixo, oi, mira, que eu creo que está morrendo. É un pez. E está fora de agua. Non quero ser agorero, pero creo que eso se muere. Acabou morrendo. E despois, como xa estaba morto, o tipo Julio tirou na área. E deixou ali morto. As redes sociais producen monstruos. Mentira. Os monstruos son monstruos e as redes sociais simplemente é outra arma máis. Unha rede social non produce un monstro, un coitelo non produce un asesinato. Necesita un executor. Hoxe en día, as redes sociais son ferramentas que executores usan según os seus intereses. E os meus intereses cal son ser el máis guai del pueblo. E como consigo ser el máis guai? Identificando aquelas características da miña rede ou da miña comunidade que a definen e intentar potencialas. E se eu estou nunha comunidade na que o guai, entre comillas, sea viaxar, pois teño que viaxar muitísimo. Ou se non decir que viaxo. E vedes que estou super cansado de viajar, tanto avión. E coño que os diso, pero me molestan os aviones. Por qué? Porque a miña comunidade valora viaxar como algo positivo. Que iso non é algo malo. Convertímoslo nós en malo. Viaxar é sempre positivo. Que pasa? Que se nós queremos ser los más da nosa comunidade, acabamos convertíndonos en que? En xente que colle un tiburón, unha cría de tiburón, lle dá 4 paseos a mata e a tira morta na beira da playa. As redes sociais non matan. As redes sociais non son ferramentas do demo. O demo é o que está detrás, é o que usa esa ferramenta de determinada maneira. Por cada persoa que usa as redes sociais así, poderemos atopar 100.000 que as usan de outra maneira. E con objetivos concretos, que veremos agora. E parto dun exemplo. Teño isto así porque no colmo de los casos isto estaba agarrado con cero, con fiso. Se este gol fiso e se salen las pilas e así non funciona. E así sí. Aquí alguén le gusta o atletismo. E todas as charlas que dei e preguntei a alguén le gusta o atletismo. Por exemplo, un chocolate. A mí me encanta ver o atletismo, levantarme a 6 da mañá cando son olímpicos na casa de non sei onde, a verlo, ver a Liga de Ouro Europea, ver todas as modalidades, me encanta. Eu vos contar a historia dun keniata. Poño este exemplo para que vexamos a diferencia entre o que é ter obxectivos e o que non. Este exemplo uso moitas veces. Kenia, de por sí, é un país productor de atletas de medio e largo fondo. É dicir, agora baixaron moito, pero baixaron moito en cantas modalidades, e xa podemos atopar correndo os 800 metros ou 1500, as vallas, 3.000 obstáculos, 5.000, pero o seu terreo propio son os 5.000, os 10.000 e o maratón. Aí é onde dá a zapatilla. De feito, as 100 millores marcas en maratón, as 100 millores marcas en maratón de keniatas,
Se quixéramos meter a lingua española aí por marca, só entrarían 3 entre os 100 millóns. E todo eso a partir do puesto 60 para baixo. E olha, que nos situamos con todo o mundo. Adelantón, Martín Fiz. Sí. Bueno, pois, só 3 entrarían entre o top 100 de Kenia. Este é o contexto. O resto dos deportes non existen. Se acabou. Todos corren. Ten que ver con condicións de altura de adestramento que evidentemente van cincelando, digamos, esa xenética para que eses corpos recuperen como recuperen e aguanten o esforzo que aguantan polos temas de consumo de oxígeno na altura. É dicir, ao final, todo deriva de unhas condicións determinadas que vai diferenciando do resto. Pois aí un neno un día viu a 2 estranxeiros chamados blancos en Kenia que estaban falando de idioma raro, estaban tirando un palo dentro dun estadio, estaban tirando un palo e ele chegou ali un deles e dixo, que facedes? E eles estaban lanzando jabalí e dixo o neno, eu quero facer iso, e non se debe. A ver, sendo objetivos, é para iso do que vas que tenía que lanzar jabalí en Kenia. Pero o neno obcecouse coa jabalí. Empezou a preguntar por ali aos entrenadores e decirles que ele quería facer iso que fixeran, que lles vira facer aqueles estranxeiros que estaban entrenando ali. Hai xente que os atletas europeos van a facer, digamos que, estadías de adestramento nesas condicións para precisamente mellorar. E foi como eles viran. Obcecouse de tal maneira que todo o mundo sabía dele e dixen, vamos a ver, esta Kenia, aquí non vas a lanzar jabalina, eso es un palo. E deja de joder con el palo. Aquí se corre. Nada más. Seguiu machacando. E chegou un momento que dixo, bueno, vou a internet. Chegou a internet e buscou. E como estamos na era da comunicación, na era da información, temos esta ferramenta que se chama internet. E todos necesitan construir o seu ego digital. Que facían os millores lanzadores a nivel marca personal? Os millores lanzadores de toda a vida que son nórdicos, alemanes, iba a decir URSS e UBA. Por que? Relación con URSS. Os millores atletas naquelas disciplinas que son máis técnicas, por eso estamos os cubanos, porque tuveron mestres da URSS, da antiga URSS. Eran os millores. Por eso estamos. Empezou a ver que había finlandeses, alemáns, que subían a YouTube. E YouTube estamos falando do ano 2005, lanzamento de 2006. Estamos falando de que chegou a este rapaz, chegou a ir a YouTube no ano 2011, máis ou menos. Viu que había finlandeses que subían os adestramentos, de repente subían un vídeo de como traballaban a rutina de pesas que facían, despois outro de técnica, o ángulo no que salía a jabalina a altura do ollo para que acabara a altura que necesitaban, e puxos a entrenar usando YouTube. Agosto de 2015, Julius llegou a lanzou 92,72 metros no mundial e convertiuse en campeón do mundo entrenando con YouTube. É dicir, hai finlandeses que ten 25 entrenadores todos os días mirando como fai e decidirlo que ten que facer. Hai entrenadores en Rusia decidirle aos lanzadores, eso non, fai así, para mellorar. En Kenia había un tío que ao que todo o mundo se ría porque estaba lanzando un palo que se convertía en campeón do mundo. A clave onde está? A clave está no tempo. A clave está en que naquilo que lle dedicamos o noso tempo. A clave está en se temos ou non temos objetivos cando navegamos. En se temos ou non temos objetivos cando usamos as redes sociais. Se uso as redes sociais sen objetivo ningún, o máis normal que é pois que me paso miro cando só a pasear por zona bella, que me vi, e de repente temos que pasar 3 horas, como é tan bonito isto, pois fixo unha foto aquí unha foto, tomei algo aí no Aina Rumbes, que tiño que pedazos de tarta de chocolate, que la tengo que bajar, entón ya tengo que andar 2 horas. Que pasa cando sales a pasear sin máis objetivo? Que paseas, que te levades, que procrastinas, e ya está. Se entras nas redes sociales sin ningún objetivo, que pasa? O mismo. Multiplicado exponencialmente. Por qué? Porque en internet está todo. E somos incapaces de chegar a todo. Co cal, se queremos navegar, bueno, podemos pasarnos daqui a que vayamos para esa caixa de pino, navegando. E sempre habrá cousas novas. E
sempre nos sorprenderemos, cada 2 segundos sorprenderemos. Si entramos a navegar, se entramos a usar as redes sociais sin objetivos e sin saber a linguaxe que se emplea nesas redes sociais, que nos pasará? Que acabaremos perdidos. Cada rede social ten unha linguaxe concreta, cada rede social é un idioma. Debemos ser conscientes do vocabulario que se usa, da sintaxe que se usa nesas redes sociais para poder interactuar ben nelas, para poder entendelas, para poder construir ben as nosas mensaxes nelas. Se non somos conscientes, que faremos? Faremos mal. É dicir, seremos turistas falando inglés dicindo eso de Forrosto de River, de Perdidos ao Río. Eso é o que nos vai a pasar se non somos conscientes de que cada rede social é un idioma diferente. Este ano estou vendo por un terceiro por unha materia de diseño. Estou vendo temas de programación para diseño web, HTML, CSS, Java. Realmente que é outro idioma. Tens que ser consciente, coñecer o vocabulario que se usa nese idioma, a sintaxe que se usa nese idioma e o que produce en cada unha desas líneas, neste caso de código. É como faz visualizando nun navegador, que dices, vale, isto é así. O mesmo que faz cando entras nun diccionario destes que teñen o tema de audio, no que pinches nunha palabra e che din a palabra. É que o mismo. Todos, cada unha das redes sociais é un idioma diferente. Debemos ser conscientes das linguaxes que se emplean nelas para poder usalas. Senón que nos pasará que acabaremos pensando que son moderno, que se usan para cousas malas, que aí me vou a perder, que é unha pérdida de tempo, que me vai a servir só para procrastinar. Por qué? Porque aparte dos objetivos entro por pasear. É claro, entro por pasear e de repente estou cotillando as fotos dun primo segundo da Argentina que nunca vi, pero resulta que entro no seu Facebook e ten o perfil en aberto. É claro, a mí que estás con esta, non veo. Claro, podes perder. É moi fácil perderse. Precisamente por todas as potencialidades que ten Internet e as redes sociais como lugares de producción e consumo de contidos, precisamente por toda esa potencia que ten, é moi fácil perderse. Temos o mellor coche da historia, pero non sabemos conducir. O caso máis fácil que é que vayamos a tajear. É que non queramos usar máis o coche porque ten moita salida, xa, pero que se o aprendes a controlar é maravilloso conducir. I took it as a challenge to find another way to succeed. I started watching videos. I loved them. The elevation of everything is just on your height, level of your height. I could see that training like these people have improved me. I started now using a different mode of training. Gym exercises, flexibility exercises, everything changed. I was always increasing my distance. My coach is me and the YouTube videos. I was doing better and better. I won the first gold ever in Kenya. In the same event, I broke the national record. Now I went in the Olympics. Imagine being in the finals in the Olympics. There was no light. I was in the end of the tunnel. Here in Kenya, I have a nickname, Mr. YouTube Master. You know, as the world progresses, everything changes. So maybe one time very cool with the learning free videos. My answers are yes. Eu poño o meu caso. Digo aos meus alumnos moitas veces. Dicir, eu pouco lles podo aprender. Eu
o que podo é despertar esa curiosidade por aprender. Basándome en que? Nos meus coñecementos e na miña experiencia. E os meus coñecementos veñen determinados pola carreira que estudiei, sí, pero tamén por como empleei o meu tempo. Eu non aprendín a programar nunha facultade de informática. Gustaría, ojalá tuviera tempo. Facer informática e fisioterapia é ser carpinteiro. Son tres cosas moi diferentes, pero tres cosas que me gustaría. Non aprendín a programar, pero, por tanto, fomos un informático. Sei usar determinadas ferramentas no meu campo de traballo que é a comunicación. Basándome nos meus conhecementos, nos que adquirín reglados e non reglados, e na experiencia que teño por a aplicación precisamente desas cousas, podo intentar despertar curiosidade nos meus grupos. Eu vou me equivocar en datas, vou me equivocar en características, vou me equivocar en teorías, en escolas teóricas, vou me equivocar. Pero se está todo aí, para que queres que volvemos a ver? A clave é como aproveitemos o noso tempo, claro. Unha das claves é facer formación reglada. Efectivamente, necesitamos un papel que diga que somos algo, pero non só necesitamos un papel que diga que somos, sino que necesitamos ser, e necesitamos diferenciar, e sumar que a ese papel cousas. Hoxe en día, a través das redes sociais, a través de internet, podemos chegar a ese conhecimento. A clave está en que nos facer ou non, en emplear o noso tempo aí ou non. En ser conscientes de que se empleamos o noso tempo, non somos donos do noso tempo, somos os que decidimos poñelo nun lugar ou non. Se o poñemos na procrastinación, no paseo por pasear, evidentemente non pasará nada. Se coloco o meu tempo naqueles lugares nos que sei que pode significar algo positivo para o meu perfil ou para os meus intereses, vai pasar algo seguro. E digo eu que vivo unhas condicións, digamos casi, de jeque árabe comparado con este señor. Este señor en que confiou, en si mesmo, nada máis. E usou unha ferramenta, non tiña nada máis. Entón, esa é unha das claves. En como usamos as ferramentas para chegar a determinados lugares. En que debemos ser conscientes que debemos aprender a usar esas ferramentas, que debemos aprender a usar Facebook. E Facebook non se aprende a usar escoitando a un tipo de decir, ahora tienes que hacer clic allí. No, necesitas aprender determinadas sintaxis básicas de funcionamento desa comunidade, pero despois necesitas practicar, necesitas verla. Necesitas saber como convertir en positivo o teu tempo de navegación nesa rede social. Necesitas saber que cousas positivas ten esa rede social con respecto a outras, para saber en cal vas a estar máis tempo ou menos para conseguir aquilo que necesitas. A mí me fai moito robar unha bicicleta. Era unha bicicleta que era de dinero. Unha bicicleta de 4.000 euros. E é como un dolor de corazón. Además roubaron palas. A ver, eu son de Palas tamén. Non sei se conocedes Palas. Pois que non as conocedes. Palas é unha curva. Literalmente. Palas da Rei. É unha curva. E claro, se alguén roubado Palas, sabes que foi un peregrino. Porque está de paso que maridade, mas que me voy. Puxen un Facebook nun par de foros de xente que anda en bicicleta de montaña e onde estou nun de Arzúa 3 horas despois e dixo, oye, teño retenido aquí o tipo que ten a tua bici. Chamei a policía. E estaba co Guardia Civil co tío ali diante. E recuperei a miña bici en 3 horas. É exemplo práctico de para que se pode usar unha rede social. Por exemplo, a parte de outros centros de miles. Por qué? Porque somos unha comunidade. E porque os colles comunidades nas que estou. Neste caso, o interés común é a bicicleta. Compartimos rutas, compartimos avisos, compartimos... Esa comunidade ten unhas características nos que temos que identificar o sitio de pertenencia. Eu ahora mismo o sentimento de pertenencia é de vínculo que teño con esa comunidade de onde está mi cielo, mi sentimento de pertenencia. Por qué? Coño, gracias a esa comunidade volvo a tirar a mi bicicleta na casa. Yo esa comunidade abrazo todos os días. Non quero insultar. Vai isto por diante. E quero dicir que o primeiro en chamarme vídeo a sonar. Por que se chama así isto? Isto é un corto que poderedes ver, de feito me han citado aí.
É un corto que fala de iPods, iPhones, iPads, iPods. Por que iPods? Vemos isto, unha cousa máis que ya acaba. Hai un tipo de publicación que sempre de gatos, é dicir, os gatos son os que miran, e consiguen moitos likes, non ten xente que se dedica a publicar gatos, por eso algo así. A clásica aplicación do látigo, que se instala, faz o gesto, e son os traes un látigo na mano. Obsolescencia programada. Vou empezar a roda simplemente, vou empezar a xirar. En vez de iPod 4, que é? iPod 5. En vez de iPhone 4, que é? iPhone 5. E despois o 6, e o 7, e o 8, e seguirá. Por que? Porque ademais estamos nun momento no que dependemos dos dispositivos. E a tecnoloxía, que isto me moito exactamente, que teño moi clavado esa frase de miña nai, di: as lavadoras de agora son unha merda comprar que queres. Porque ela ten unha lavadora que ten 25 anos e si, se mueve un poquito máis, fai un poquinho máis de ruido, consume máis auga, todo o que queiras.
Pero pode pegar 4 patadas, pasarlle por riba nun camión, que aquilo sigue lavando unha maravilla. Obsolescencia programada. Estamos nun momento no que non está nas nosas mans que eso de cuidar o teléfono. Non, vou cuidar o teléfono que quero que me dure. Non, o teléfono vai durar o que Apple queira que dure. No caso de Apple, os que tiñan de iPhone. E no caso de Samsung, o que Samsung queira que dure. Por que? Decides, non, pois como con a nova actualización do software vai a ir máis lento, eu non o actualizo. Bien, pero que Apple xa pensou neso. Entón, que pasa? Que todas as aplicacións fan actualizacións por novos sistemas operativos. E vanche pedir que as actualices. Se actualizas unha aplicación e non tes un novo sistema operativo, esa aplicación non vai funcionar, co cal vas a ter un móvil obsoleto. E no momento en que actualices o software propio do teléfono, que vai a pasar? Que vai moi lento porque o procesador que ten non pode con todo o que están metendo aos novos, co cal terás un teléfono moi bonito, moi cuidado, pero que non vale para nada. Estamos tamén suxeitos á obsolescencia programada dos dispositivos, dos cacharros. É todo terrible. Isto así é como para ir aí ao mar, comer tortilla hasta reventar. Pero quero acabar con isto. Somos suxeitos sociais. Eu, de feito, sempre son que son educado moi no de compartir, non? De feito, busco a felicidade na medida que comparto. Por eso digo que eu son sempre na medida que comparto. Se non comparto, non son feliz. E a mí me vale de pouco tempo e non podo compartir. Primeiro que non paro. Eu vixo unha aplicación máis cada sen paro, pero bueno. Somos suxeitos sociais. Vivimos e interactuamos na medida que somos parte de algo. Neste caso, dunha sociedade, dun colectivo, dunha comunidade, do que queramos chamar. Ademais, vivimos en rede. Está claro? Alguén de nós é capaz de non comunicarse con o resto, amigos, familia, outros suxeitos, outros ámbitos, é capaz de non interactuar no super. Non, tens que interactuar. Vivimos nunha rede. Temos tantas redes formais ou non formais, é dicir, as redes nos temos que estar establecidas. Vivimos nun contexto no que participamos en múltiples redes. Somos na medida que compartimos. Ahora volver. Me volver a meter un punto aquí collido. Bueno, somos a medida en que compartimos. A mí gustame andar en bicicleta de montaña e, por lo tanto, comparto as miñas aventuras na bicicleta de montaña en forma de fotografías e rutas e non sei que comparto nas comunidades de bicicletas de montaña. Además, comparto en Facebook, además, poño unha foto en Instagram. Se non comparto nada, non son. Porque o máis clásico ahora mismo que é decirle a alguén non, a mí me encanta a bicicleta de montaña, é que che conteste pois non que che vi en Facebook ninguna publicación. É dicir, tú dirás o que quieres, pero para mí non eres nada hasta que lo demuestres con unha foto en Facebook. Somos a medida que compartimos. Aquí está a clásica anécdota do toureiro aquel. Sempre era Dominguito, que tuvo un affair con aquela actriz, con Ava Gardner, non? Domingo e Ava Gardner teñen aí digamos que un encuentro e digamos que o mito o rumor que circula é que en canto despertou pola mañá Dominguín fatou tempo para salir correndo da habitación do hotel do que estaba en Madrid e ela toda sobresaltada dixo, que hai lume ou algo, é dicir, ese tío marcha correndo, que está pasando? E xe, a onde vas? El dixo e contestoulle, a contado, se non de que me vale. Quero dicir que as redes sociais ao final están inventando algo. Non, o que pasa é que como na maioria dos casos non se descoñecido, é máis fácil aplicarlle todos os valores negativos posibles para non verlos implicados nelas. E final, non, que iso é malo, entón é malo e non bueno. Non. Se non estamos perdendo un mundo de oportunidades. De meter a pata, sí. Mas tamén a metemos na cafetería. Ou tamén a clásica idea de non, eu aí non abro un perfil porque se non estou non falan de min. Esperad unha río. Cando estades na cafetería con colegas, cando pensades que falan de vos? Mentre están jugando vos e eles quedan ali. Oye,
cando botar da porta para fora empezan a bajar. Pois nas redes sociais o mismo. Se non estades, o único que perderedes é a oportunidade de participar da conversación. Por iso somos na medida en que formamos parte. Vos imaginades unha aldea do rural galego sen que un veciño participase cando alguén igual tiña que recoller o millo? Non, hoxe vou ao millo para non sei quen. E iban todos para non sei quen. E recollían todos os millo dese. Quen non iba, aqueles que quedaban automáticamente excluídos da vida da aldea. Automáticamente excluídos. Cando había mata do corpo na nunha casa, non, hoxe vamos matar para non sei quen. Axudaban na mata, facían salir, comían as fregas, o día de partido, non sei que, socializábase, e era na medida que compartían. Os que non iban á mata de ninguén, e ninguén iba a deles, que lles pasaba? Que automáticamente quedaban excluídos da comunidade. Por eso somos na medida que compartimos. Aquí teño unha historia do que somos tamén en diferentes comunidades. Unha vez estive en Moscova, nun congreso que me gustaría, e conocí unha profesora do departamento, era ucraniana, e veo a unha charla que dei, veo un alumno dela, e como non estudiaba temas de cibermedios e estas cosas, que ela estaba interesada, contou que había un español ali que falara sobre eso e tal, e entón ela me encontrou ao día seguinte. Dixo, mira, presento, me son tal, non sei que, e collí con gente con ela. Entón íbamos a tomar café, non sei que, e digo un día, mira, perdona que che pregunto, pero despois de saber de onde eres, quero preguntarche algo moi parecido a pregunta, e dime, na tua casa facedes mata, o sea, matades pocos, e eu que pensando e dixo, que me está preguntando? Ucraniana, unha tía que se chama Ana Paisova. Ana Paisova preguntando a Carlos Sobral un tipo de falas se mataban os porcos. E cando dis ti, o clásico tésico técnico de te gustan os niños, non? Que dis ti, se digo que sí, a saber por onde interpretan, e se digo que non, a saber por onde interpretan. Entón dixen, a primeira de obra dixen, sí, matamos con moito gusto. E acabamos falando na súa casa da abuela, a abuela sigue vivindo ali en Ucrania, é unha aldea que fan exactamente o mesmo que nós. Cos mesmos procedimentos, fan o mesmo cos alimentos, exactamente o mesmo, porque as condicións climáticas e tal. E máis, expliquei o concepto do queixo da nariz. Controlades o que é o queixo da nariz. O queixo máis rico do mundo. E, precisamente, era o máis apreciado, por qué? Porque era o que aguantaba as viaxes, e os que, cando viñan os emigrados da Argentina por aí, eran os queixos que levaban despois na viaxe de volta para ofrecer algo da súa terra, non? Era o queixo na biza, aguantaba a viaxe, entón era aquilo solicitadísimo. Pero tamén era moi laborioso porque a mí encantaba a miña idea de dar a volta ao queixo na nariz ao horre con miña abuela, naquela tabla colgada do teito, porque non foron ratos aí, todos os días a darlle a volta e unha vez a semana lavados. Secalos ben e volveron a poñer ali. Durante meses e meses e meses, hasta que aquilo estaba de limón a pedra. E cando me decía, colle uns sequeres, o queixo duraba o tempo que me levaba a cortar un anaco se papado inteiro, porque máis era queixo pequeniño. E as redes sociais non son máis que iso. Intereses comuns, características comuns, estruturas comuns que compartimos en función de determinados intereses, aínda que non compartamos outros, porque xeográficamente e culturalmente, en principio non compartir nada con ela máis que pertenecer á mesma raza. En diferente xente. Pero resulta que sí compartimos moitas máis cousas. Establecemos, por lo tanto, poderíamos participar nun redes con intereses comuns. Somos a medida que formamos parte. E necesitamos objetivos, necesitamos querer facer algo. Se non quero facer nada, que acabamos sendo? Pois, ninis entrados en edad das redes sociais. Porque ni hago que señor, simplemente estoy impuluso. E despois a impresión, cando apago o ordenador, a impresión que teño, cal é? Poder perder o tempo. Porque realmente non sei que facer. Realmente non entendo o que está pasando aí. E non sei como participar deso. Se non controlo as linguaxes propias de cada unha das redes sociais, de cada unha desas cámaras, non son capaz de interactuar. E, por lo tanto, non me sinto parte. É que, como saio de aí? Unha sensación de frustración que me leva a pensar que as redes sociais son caca. Literalmente. Cando non é así. Hai unha cousa que se me dá fatal, que son o tema isto todo bricolaxe da casa. Pero non por eso penso que o taladro é un arma del demonio.
Porque eu non sei usar, non penso que digo, non, eu xa rimao usando e digo, joder, que maña te das parada. E collo unha man e de repente parece un arma del demonio. Non sei sacar de partido. Pero porque eu non sepa algo, ou non estou interesado en aprender a usarlo, non debo chegar á conclusión de que non vale nada. Nin de que las redes sociales, os conductores borrachos, jóvenes que matan a gente, usan las redes sociales para evitar la ley. Dame a gracia de mirar, eu a zapatilla e eso tamén zapatilla. E necesitamos atopar o noso eu. O noso eu, atopalo é ser capaces de transmitirlo. E non vestir o noso ego coa camisa que lle gusta a nosa comunidade. Porque ao final miraremos e diremos, coño, vaya payaso. E non. Debemos escollernos con que nos vestimos nas redes sociais. Debemos escollernos exactamente que elementos son os que comparten mellor e máis fielmente quen somos. E ao final, a clave está nesa fotografía. Todos temos dispositivos, pero debemos saber cando usarlos, porque haberá momentos onde nos perdamos boa parte da realidade, porque estamos vendo a realidade a través dunha pantalla de 4 ou 5 pulgadas e a través dun obxectivo. Un fotógrafo, pode ter unha foto que fai, vai con a cámara pegada ao olho? Non. Un fotógrafo ve, interpreta e despois colle a ferramenta que necesita para capturar esa realidade e fai a captura. Se eu vivo así, non vale de nada. Se eu vivo así e uso isto, vou a ter moitas máis oportunidades que as que ten unha persoa que non usa esas ferramentas, que a tecnoloxía e a internet nos concertos nos ten. Xa non poño